cuarta, falábamos da política de recortes e de agresións do Partido Popular neste orzamento, hai que sinalar que efectivamente hai unha grosa partida que non solamente non se recorta neste orzamento, senón que crece de maneira tremenda no mesmo e ademais crece poñendo o mesmo en risco, non, a solvencia do noso país. E efectivamente, esta é a partida que ten a ver con o que adicamos ao pago do servicio da débeda. No ano 2005, quinquenio Feijóo, cando chega o señor Feijóo, a débeda que tiñamos neste país eran 3.381 millóns de euros. No día de hoxe, quinquenio Feijóo, tan só o transcurso de 5 anos, a débeda son para 2014 10.282 millóns de euros. O señor Feijóo en 5 anos foi quen de incrementar esta débeda máis que no exercicio dos 28 anos restantes da democracia galega. Pero a pregunta está, señora conselleira, é que non sabemos a que demonios foi adicada xustamente esta contracción da débeda. Sabemos certamente que foi adicada para gastos correntes, cousa que dende logo é máis que cuestionada por este grupo parlamentar. Pero sí que por eso, ya decía antes, que é un orzamento que está pensado xustamente para atender a eses amigos do señor Feijóo, que son os bancos, as persoas que están condenando a pobreza a moitos milleiros de seres humanos. E alguén que fai? Pois nos declaramos insumisos a estas políticas de recortes que ademais están xustificando na súa propia memoria de orzamento os recortes en materias tan importantes como a sanidade, a educación, a dependencia ou mesmo a creación de emprego. Por tanto, non estamos dispostos a pagar esa débeda que non está sendo contraída para satisfacer necesidades sociais. E mesmo tamén reclamámonos en contra dese discurso que nos chamamos do austericidio. Mesmo coñecerá que onte, nos días de onte, o fin de semana, o señor Alexis Tsipras, que vai a ser o candidatable á Comisión Europea, fai un chamamento á rebeldía no conxunto dos povos do sur con un lema claro para estas eleccións europeas, e é que estamos en contra destas políticas da austeridade. Estas das que vostedes efectivamente presumen, e mesmo estas políticas das que falou o señor Puig na súa intervención, que presumen, non? Do déficit cero ou mesmo de, o que é o mesmo, meternos en cintura a todos e a todas. Que emendas defendemos nesta cuestión? Pois empezando por unha parte importante da administración pública, como é a xustiza do noso país, o primeiro que queremos sinalar, como xa fixemos na comisión, é que esta mesma política, esta filosofía do austericidio conduce a que este país, se for un país normal, pois temos a xustiza administrada a través dunha dirección. Unha cousa tremenda, cando a xustiza nun país normal, nun país serio, debería de ter unha consellería, ainda que se adiquen recursos e gastemos un pouquinho máis, señora conselleira, pero un país serio e normal, dende logo, merece ter unha consellería propia para tratar esta materia. Estamos a falar dunha das patas do chamado Estado Social e Democrático de Dereito. Este xa non existe, pero en todo caso, formalmente, estamos a falar desto. Por tanto, insistimos que filosófica e políticamente, dende logo, Galicia debería de contar con unha consellería propia. Cal é o balance que temos que facer do orzamento que non executou o señor Rueda? Bueno, pois o balance é que, por exemplo, calquera xornalista deste país se desplace á fábrica de tabacos da Coruña e vexa o que executaron. Ese é o balance. O balance do señor Rueda é que sistemáticamente, todos os anos, consigna prácticamente as mesmas partidas orzamentarias, ben a través do orzamento ou ben a través da SPI, para non executar absolutamente nada. Nin siquiera para facer un exercicio de política anticíclica, porque se efectivamente rehabilitasen o edificio da fábrica de tabacos para destinalo finalmente á Administración da Xustiza nunha cidade importante como é a Coruña, pois se darían postos de traballo. Pero é que nin siquiera, nin eso. Nada de nada. É dicir, o balance da administración, da execución orzamentaria do señor Rueda, como lle dixemos na propia comisión que tratou esta cuestión, é cero. Cero, señora conselleira. Da igual o que poñan, porque non van a cumplir absolutamente nada. Fíxese, por falar dunha cuestión importante que é de obrigado cumprimento,
Vostede sabe que consignaban no exercicio anterior e neste exercicio orzamentario volven a consignar unha partida moi concretinha, 40.650 € para a implantación da oficina judicial. Señora conselleira, no ano pasado lle decíamos ao señor Rueda que é unha broma. É unha broma, unha vergoña, decir, para consignar 40.650 millóns de euros é mellor que poñan cero, cero patateo, como dicía o señor Aznar, porque é tanto como dicir que non teñen vontade de aplicar, por certo, unha obriga que a que nos impón a propia norma. Se non lles gusta a norma, cambien a norma, pero ou mude o modelo de oficina judicial, pero efectivamente poñer eso e despois atoparnos na execución orzamentaria deste ano, que es que non executaron ningún céntimo de euro, home, non nos tomen de broma, de verdade, é un exercicio de pura hipocresía orzamentaria. Es decir, están poñendo unhas cifras que en absoluto cumplen e ademais dalle todo exactamente igual. Pois que queremos? Pois algo obvio, queremos mellorar as infraestructuras judiciales, consignamos partidas humildes, pero as consignamos para mellorar o que hai, por lo menos para cumplirlo, o que poñan no papeliño dos orzamentos que o cumplan. Despois veremos se é mellor ou é peor. Efectivamente, que queremos? Que se implante a oficina judicial. Nos consignamos unha partida de 112.000 €, pois que se vaya desenvolvendo paulatinamente este exercicio que impón a nosa lei no noso país. Algo que sería, cando menos, de sentido común. Supoño que isto tamén é unha política de Hugo Chávez absolutamente revolucionario e non pode ser nin siquiera escoitada por parte do grupo mayoritario da propia Cámara. E que pedimos tamén? Pois creemos que cousas sinxelas. É dicir, o que ten que ver co aplicación da linguaxe administrativa en galego na administración de xustiza, pois que se incremente a partida, pero por razóns obvias, porque vivimos nun país no que non é normal, non é normal que teñamos dous sistemas informáticos, o Fortuny e o Minerva, que están as plantillas feitas en español e resulta que temos un equipo de traductores que van traducindo pouco a pouco as resolucións, as distintas resolucións que dende os xulgados deste país se van dictando. É dicir, ven un extraterrestre, baixa do planeta e ve isto e esta xente está toda, completamente toda. É dicir, un equipo de traductores que traducen a lingua propia do país o que os magistrados, secretarios e secretarias judiciais fan. É dicir, un auténtico disparate, un auténtico disparate. É dicir, se un magistrado, unha magistrada quixera dictar a súa sentenza en galego, pois ten unhos problemas que non se dan ni idea. É dicir, un país de chiflados. Sinceramente, en fin, tamén será esta enmenda que fai a Alternativa Galega, pois unha enmenda revolucionaria ou, cando menos, unha enmenda que non pode ser nin escoitada por parte do Partido Popular. Que queremos? Mellorar tamén as consignacións orzamentarias que se adican a xustiza gratuita. Por que? Pois porque hai unha previsión en todos os colexios de abogados e abogadas deste país de que, por mor da crise, moitísimas máis persoas van a ter que acceder á xustiza gratuita, tan sinxelo como iso. Xa non falamos da lei de taxas, falamos de que as persoas vai haber moita máis demanda, pois mellórese a consignación orzamentaria para as comisións de as asistencias xurídicas gratuitas. Falamos tamén da Comisión Técnica do Mapa Judicial. Xa trouxemos varias iniciativas aquí que non foron, non solamente non foron escoitadas, non que foron votadas en contra. Bueno, é non é unha pretensión que teña este grupo político e que o están pedindo todos a comunidade xurídica deste país. É que é imprescindible que definamos unha vez por todas no século XXI cal é o noso mapa judicial. Claro que é imprescindible, un debate importantísimo. Bueno, pois semella que tamén esta enmenda non terá importancia o mesmo será rexeitada. No que teñen que haber con as políticas de emerxencia, efectivamente, supoño que se nos dirá que detraemos nese trasvase de recursos públicos orzamentarios que facemos, que detraemos das consignacións adicadas a política de emerxencias. E por que o facemos? Por razóns obvias, porque non compartimos o modelo de emerxencias planificado polo señor Rueda, que é un auténtico negocio. É un auténtico negocio. Non o compartimos. É Galicia a única, o único país, a única comunidade autónoma do Estado que nin siquiera as gobernadas polo Partido Popular que nunca ninguén se atreveu a tanto. Ninguén se atreveu a privatizar un sector tan importante como son as emerxencias dun país. É unha cousa de todos. É como privatizar a inspección tributaria. Supoño que van camiño deso. En breves veremos como privatizan a inspección tributaria. Pero supoño que van camiño... Seguro...
Seguro, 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 Celes. Está claro que vamos por ese camino. Pero nun país normal en que non se lle pode pasar pola cabeza a ninguén. É un modelo absolutamente precario, é un modelo absolutamente confuso e un modelo moito máis caro para os galegos e as galegas. Por tanto, claro que detraemos recursos de esas partidas. En segundo lugar, están vulnerando a lei, xa se dixo, vulneran a lei de emerxencias. Están vulnerando, trouxemos iniciativas para desenvolver o estatuto, chámenlle como queiran, un regulamento como queiran de bombeiros. Están vulnerando a legislación vixente. Hai unha materia da que quero falar, que son moitas, aquí hai moitas emendas, efectivamente, que ten que haber con a pobreza no noso país. Outro exercicio de hipocresía. Vostedes asinaron o pacto contra a pobreza para, ao final, agochalo nunha gaveta. Un exercicio, vostedes que son tan caritativos e caritativas, un exercicio de auténtica hipocresía. Non adicamos nin o CEO, vamos, xa nos gustaría adicar o 0,7%, non, o 0,01% a políticas de cooperación e desenvolvemento no noso país. Unha auténtica vergoña, unha auténtica vergoña. E ademais vulnerando un compromiso electoral, insisto, nun debate electoral no que tiven a sorte de estar, a señora Rodríguez, que nos atopa, prometenlle a máis de 30 ONGs que efectivamente non só iban a manter as partidas orzamentarias, non que iban a implementarlas. Non o dixen eu, está grabado, está, se pode ver, ela foi a que se comprometeu, por tanto, ten un contrato coa cidadanía que debe cumplir. Non solamente non se cumple, senón que xa intentamos o ano pasado, mesmo conversando co señor Rueda, de que estamos a falar de cuestións centrais ou prioritarias no orzamento do noso país para atender as emerxencias deste pobo, e resulta que tampouco este malísimo revolucionario e a política de Hugo Chávez, o que pasa que poña o pobre na súa mesa. Esa é a súa política e o que necesita. E efectivamente, que pedimos? Pois desto do que fala o informe Cora, o Fondo Humanitario que se chama das Comunidades Autónomas, bueno, pois considerar unha partida humilde, pero unha partida para a xente que non ten que darse de comer aos seus fillos. Algo tan sinxelo como eso. Supoño que é revolucionario e non se pode aplicar. Que pedimos? Que o convenio, por exemplo, en solidaridade con povo saharaui, supoñemos que ese povo tamén, que máis nos dá? Total, non son andaluces, se foran andaluces os criticábamos, pero como somos saharauis que están morrendo de fame por un goberno criminal como marroquí, nos dá exactamente igual. Falamos de Andalucía, que é moi importante. Bueno, pois pedimos que efectivamente este convenio se mellore. Nos parece importante, porque son os pobres do mundo, son os nosos irmáns fraternos, vostedes a falar de Andalucía. Que queremos tamén? Pois que consignar unha partida que está consensuada coa coordinadora de ONDGs que supera, bueno, pois grosamente, vou a rematar, máis de 2 millóns de euros. O recorte que demeteron as políticas de cooperación e solidaridade é brutal, nestes exercicios. Bueno, pois supoño que isto non é prioritario, porque total son os nadies, son os míseros, os pobres. Si fora un marroquí cheo de cartos e rico hasta arriba, vostedes lle poñerían unha alfombra efectivamente vermella. E despois, vou a ir rematando, señor presidente, efectivamente, todas as emendas que teñen a ver con as políticas de igualdade de xénero. Outra falsidade máis. Vostedes, para ser creíbles na memoria dos orzamentos, no que están a dicir das políticas de conciliación laboral e familiar, nas que nos non acreditamos, queremos falar de corresponsabilidade doméstica, as mulleres xa conciliamos, estamos fartas de conciliar, temos hasta 2 e 3 xornadas, queremos que os homens se corresponsabilicen no fogar, nas tarefas de cuidado que ata agora temos as mulleres, queremos cambiar o modelo, e queremos un montón de enmendas, que supoño tamén serán revolucionarias, pois que camiñen nesa cuestión, pero é dicir, hipócritas, porque o primeiro que deberían facer é acabar e derrogar a reforma laboral que vostedes teñen pactado, na que o primeiro que fan é mudar o artigo 57 e outros para meterlle un achazo ás políticas de conciliación laboral e familiar. Hipocresía e cinismo en grado sumo. E efectivamente, queremos enmendas, pois, humildes para incorporar as mulleres ao mercado de traballo. Queremos que as nosas labregas podan ter acceso á cotitularidade das explotacións gandeiras. Eso que é un de xustiza social. Levamos toda a puñetera democracia, con perdón, prefiro puñetera, señor presidente, pedindo isto. Non sei, igual é Hugo Chávez, Maduro, isto é absolutamente revolucionario ou gravísimo. Pero nos parece que cando menos deberían de ser escoitadas. E efectivamente, e remato, señor presidente, emendas que teñen a ver con a mellora
das casas de acollida do país, co mellora dos CIN na situación que teñen na actualidade nos concellos do noso país, e mesmo tamén melloras que insistan no tratamento da violencia de xénero entendida en no sentido no que nos o entendemos. A violencia de xénero tamén é a violencia económica. Supoño que serán absolutamente chavistas estas enmendas, serán moi técnicas, moi malas técnicamente, e serán rexeitadas polo grupo mayoritario desta Cámara.